O presidente do goberno, Alberto Núñez Feijó, confirmou este mediodía na rolda de prensa do Consello que a nova lei de rehabilitación e de reseneración e renovación urbana de Galicia axilizará a tramitación para a recuperación de cascos históricos e núcleos rurais. O objetivo básico é facilitar a recuperación do patrimonio construído, evitar o seu abandono e favorecer a súa transformación nun no factor de dinamización económica e social. O presidente do goberno galego, Alberto Núñez Feijó, destacou hoxe que a nova lei de rehabilitación e de regeneración e renovación urbana de Galicia asilizará a tramitación para a recuperación de cascos históricos e núcleos rurais. O seu obxectivo básico é facilitar a recuperación do patrimonio construído, evitar o seu abandono e favorecer a súa transformación nun factor de dinamización económica e social. Así o explicou o titular da Xunta na rolda de prensa tras a reunión do Consello de Oxe, no que se aprobou o borrador para poder sometelo ao ditame do Consello Económico e Social de Galicia e, posteriormente, poder remitir a normativa ao Parlamento para a súa tramitación. Como saben, a nosa posición en materia de vivenda sempre foi clara. Estamos apostando pola rehabilitación de vivenda antes que pola construcción de vivendas novas. Hoxe vimos de autorizar o acordo polo que se aproba o texto do anteproxeto de lei de rehabilitación, regeneración e renovación urbanas de Galicia. Con este texto o remitimos de forma inmediata o CES, o Consello Económico e Social, e posteriormente o remitiremos ao Parlamento para a súa tramitación. A futura lei de rehabilitación axilizará a tramitación para a recuperación de imobles ao redor do Camiño de Santiago, de imobles nos núcleos rurais e de imobles en cascos históricos. Por lo tanto, hai novedades que lle trasladarei a continuación en relación con estos tres plantexamentos e do que se trata é de que as persoas que teñen casas no ámbito dos Camiños de Santiago, nos cascos históricos ou nos núcleos rurais, podan obter licencia directa dos concellos sen necesidade de informe previo da Dirección Xeral de Patrimonio Histórico. Isto supón, sin ninguna dúbida, un antes e un despois desde o punto de vista de facilitar trámites e mantendo a rehabilitación con principios facer unha rehabilitación posible. O presidente da Xunta tamén avanzou na rolda de prensa a futura implantación dunha estrategia galega para atención a persoas en situacións de cronicidade co objetivo de poder realizar un seguimento máis completo e pormenorizado destes pacientes e evitar a progresión das enfermidades crónicas cara a estadios máis complexos. Seguimos eh, traballando para desenvolver a nosa sanidade pública e concretamente programas específicos para a atención de pacientes con enfermedades crónicas. Obxectivo impulsar a estrategia galega para a atención a personas en situación de cronicidade. Implantaremos un modelo de asistencia sanitaria e social específico para estes pacientes, senón que vamos a tentar integrar todos no programa que agora presentamos. E vamos a empezar polo principio, polos pacientes inmovilizados. En Galicia hai 21.000 personas, 21.000 pacientes inmovilizados, coa dependencia máis severa. E a partir de aí vamos a construir ese programa, esa estrategia para pacientes crónicos, empezando, insisto, polos pacientes que se atopan con maiores dificultades. 21.000 é eh, o número de pacientes inmovilizados en situación de dependencia severa que produce inmovilización. Anunciou que será un modelo máis coordinado e innovador, que integrará todos os programas específicos que se veñen desenvolvendo nos últimos anos e cuxa implantación será progresiva, comenzando por aquelas enfermidades máis prevalentes e polos pacientes afectados por varias condicións crónicas, concretamente os 21.000 pacientes galegos inmovilizados que están en situación de vulnerabilidade.